Impresiona, vela desfeita que deixou tras de sí esta chuvia, pero a mí, Rocío, o que máis me impresiona é que foran tan poucos minutos, porque falamos de 10-15 minutiños que directamente se abriu o ceo, así que témonos que preguntar cal é o fenómeno que está detrás destas imaxes que vos estamos ensinando, e atención, señoras e señores, porque temos que aprender un novo concepto. Liña de turbonada, algo que parece fora do común, que non o é tanto. Atención, Rocío, porque falamos de chuvias casi torrenciais aquí en Galicia. E que poden pasar en calquera época do ano, o que pasa é que é verdade que son máis habituais do inverno. Que é a liña de turbonada? Pois cando dúas masas confrontan, unha masa de aire frío e unha masa de aire quente, dicir, unha borrasca cun anticiclón, que é o que pasou aquí en Galicia nestas últimas horas. Explícanolo ben Xoán Taboada, de Meteo Galicia. Bueno, hoxe tivemos o paso dunha fronte moi activa ao final da madrugada e primeiras horas da mañá. Por momentos ou por veces, dentro destas frontes tan activas, formanse o que chamamos liñas de turbonada. Son zonas nas que a actividade da fronte é aínda moito máis intensa que no resto das zonas. A calificación de liña de turbonada requiere un estudio, así que aínda non podemos dar por feito que o que pasou esta mañá sexa efectivamente unha liña de turbonada, pero sí temos constancia polos registros tanto do radar como registros de chuvia e vento que houbo aproximadamente en cada lugar de Galicia, como unha media hora, unha hora, na que as chuvias acadaron intensidade torrencial. Torrencial significa que cae máis de 1 litro por metro cadrado por minuto. En Santiago de Compostela, por exemplo, chegamos a registrar 12 litros por metro cadrado en 10 minutos, 11 litros, por exemplo, en Vigo. Así que se superou a intensidade de chuvia torrencial. Houbo tamén algo de aparato eléctrico e, ademais, os ventos que xeran fortes repuntaron xusto nese momento. Así que, en todo caso, se esa unha liña de turbonada é unha zona particularmente activa dentro da fronte que no radar que temos aquí a nosa espalda pois aparece cos ecos vermellos que podemos ver ás 7:30 da madrugada que pasaban pola zona de Santiago de Compostela.